entregas a conta, vale? Que eles din que son 330 millóns e teñen toda a razón do mundo, polo que logo vos explicaré. Logo, ben, aparece a cuestión do IVA. A cuestión do IVA, no ano 2017, sabedes que as novas tecnoloxías meran que é unha barbaridade. Eu lamento non ter aquí o ordenador portátil, é un proxector decente e que puidéramos estar aí presentando isto máis bonito, máis fácil e máis se os faría moito máis accesible a vos. Pero está a pizarra e... Bueno, pois se modificou o regulamento no que se chama Sistema de Información Inmediata. Por que? Porque a Agencia Estatal Tributaria, que hai oficinas aquí, que está en Caranza, e son oficina estatal, de acordo? É unha delegación, unha administración en Galiza da Agencia Estatal Tributaria. Claro, os ordenadores aumentan e nos teñen controlados por todas as esquinas. Eu coñezo alguén daqui que hasta lle reclamaron 17 euros ou 34 euros, non me acordo, que creo que o inspector facendo ese traballo de investigación tan eficaz, gastou moito máis do que lle pagaron de salarios e o que gastaron en enviar na carta cos dichosos 34 euros, que por certo de por riba era mentira. O sea que un chiste de vez en cando non verdad, non? Pero isto é así de real. A Facenda ten montóns de datos de nós e cada vez vamos a estar máis e máis controlados. Por lo tanto, é capaz de se creou un sistema para o IVA, onde hai bastantes escapes, que se chaman Sistema de Información Inmediata, e no que obrigan a determinadas empresas, que non vou entrar nos detalles, a que inmediatamente xa lle teñen controladas as facturas. Vale, pero eso así directamente. En consecuencia, eso se fixo, se modificou o regulamento a través dun Real Decreto Lei, que é do ano de decembro do 96. Entonces, no 97, o IVA pasou unha cousa, que o mes de decembro quedou sin abonar. Quedou sin abonar. E, efectivamente, son 198 millóns de euros. Non hai ninguna dúda, eso está comprobado. Está comprobado e, además, está nos orzamentos de Galicia do ano 2019. Pero, fixámonos, eso está nos orzamentos, isto non ten ningún problema, porque estas entregas a conta que foron advertidas a Xunta en xullo, no mes de xullo de 2018, se lle deu a información de canto iban ser as entregas a conta, a Xunta recibeu isto en xullo. Vale, non sei que día, pero en xullo. O teño aí, e además teño aí o documento oficial do Ministerio de Facenda. O sea que en xullo se entregou isto, que corresponde, ainda encima estou mal do nome, que corresponde ao ano 2019. De acordo? Esta previsión se dan os datos de 2018, pero son os datos previstos para o ano 2019. Vale? Logo, a Xunta, efectivamente, pasou o seguinte. No 2019 hubo un proxecto de lei que vos non recordades, porque afortunadamente, pero que foi ese proxecto de lei tan famoso que nada máis e nada menos que lle reducía os orzamentos a Galicia no 37%. Recordades o lío que montou o delegado con isto de que vaya tratamento de Galicia e tal. Bueno, pois, eso foi ese proxecto de lei. Ese proxecto de lei non se acabou convertindo en lei. É dicir, non se aprobou, porque hubo que ir a eleccións. Vale? En consecuencia, o que se fixo foi prorrogar o orzamento do ano 2018. Orzamento do ano 2018, que é o último que se aprobou e que, por certo, gobernaba o noso ben querido Rajoy. De acordo?
a que vexades que os galegos somos eficientes. El foi capaz de facer o orzamento 2018, etc. Entonces, bueno, non hai ningún problema. Logo veredes por que non hai ningún problema. Estos son, efectivamente, 330 millóns de euros, non é, son 330 como 125 e tal, pero non vou entrar nas bromas das milésimas de nada, pero eu si o teño milésimas, non hai ningún problema. Vale, ora ben, isto do IVA, que efectivamente, isto do IVA, os 198 millóns, tamén figuran nos orzamentos da Xunta de Galicia do ano 2019. Pero, sin embargo, corresponde ao IVA do mes de decembro de 2017. A pregunta é, esa modificación do regulamento do IVA a fixo Rajoy. Entón, daquela, o Feixóo estaba calado. Bueno, o Feixóo e os demais. Entón, como é posible que en decembro eles non lles pagan o IVA en decembro de 2017 e agarden a 2019 a poñer nos orzamentos que lle deben o IVA? Por que non o fixaron nos orzamentos de 2018? Pregunta, question mark, que digo os ingleses. Por que non o fixaron nos orzamentos de 2018 da Xunta de Galicia? Claro, isto é o problema. Entón, agora que o goberno PSOE lle vende maravillosamente para dicir, hai que pagarnos isto que nos debedes. Efectivamente, non se lles pagou, Rajoy non pagou nada, non fixo ningún movimento, que estaba bastante vaciado porque non tiña maioría e iba a salir escopetado e iba a entrar o PSOE a través da moción de censura famosa, non?